base a ese convenio que a Copovi mantén co Concello de Vigo en apoio ás masas corais que temos na cidade. Esa, sin máis, xa vamos a dar inicio ao programa, pero sin antes presentar a coral do Centro Veciñal Cultural de Valladares, que hoxe está acompañada ao piano por don Alejo Amoedo. Un forte aplauso para él. Grupo de cámara da Unión Musical de Valladares, formado por Maximino Iglesias na flauta, Paula Davila Fernández oboe, María Fernández Iglesias ao clarinete, Margarida Mariño ao violonchelo e María Cervera no contrabaixo. No programa desta tarde habrá diversas intervencións, po cal tamén contamos coa presencia de sopranos solistas xa da casa, como son Indra Sesti Di Luca e Teresa Iglesias Ramiro.
aniversario foi posible recuperar a unhas cuantas persoas que habían estado na coral en este período de 50 anos e que hoxe se incorporan agora en este intermedio ao coro. Por iso necesitamos este minuto para que se entren ao escenario e formen parte no entarimado. 50 anos de historia de un coro, pois son moitos anos de traballo, de constancia, de compromiso. Hai algúns deles, 7 ou 8 personas que estuveron eses 50 anos ininterrumpidamente, foron homenaxeados en Valladares no seu momento, e o motivo é o porqué o coro do Centro Veciñal e Cultural de Valladares sigue traballando e sigue funcionando hasta hoxe. Interpretarán en primeiro lugar Edelweiss, de Sonrisas e Lágrimas, un arranxo de Xavier Comesaña. A continuación, un arranxo de José Iglesias Ramilo de A mi manera. Despois de Pablo Sorrozábal, Catiuxca, arranxo de Xavier Comesaña. Nabucco, de Verdi. Ronda de los enamorados, de La Soto del Parral, de Sontullo, arranxo de Xavier Comesaña. Marcha de los Gavilanes, de Jacinto Guerrero, tamén instrumentado por Xavier Comesaña. E aí acaba o programa. Espero que o hayan disfrutado. Non sei, me quedei así un pouco no aire porque, depende, igual hai algo máis. Hasta el final.
fai no mundo, esta que acabamos de escoitar. Parabéns, gracias.